Vale, bueno, pois moi bo día a todos e todas. Grazas por estar aquí nesta rolda de prensa que ten por obxectivo, pois, dende o Grupo de Compostela Aberta, presentarvos outra das iniciativas que imos levar ao vindeiro pleno deste xoves. Neste caso, trátase dunha proposición onde parte da iniciativa pois non é a primeira vez que a levamos e seguiremos insistindo e levándoa todas as veces que faga falta. Por que? Bueno, porque en este caso está centrado nun tema moi sensible, central, onde moitas voces, colectivos, levan posicionándose a favor da peonalización da praza de Mazarelos, non? Unha necesidade de limitar dunha vez e de maneira definitiva, bueno, pois, o exceso de circulación de vehículos, de transporte de mercancías. Entendemos que o Concello, que o Goberno de Bugallo non pode seguir poñendo máis excusas para non eliminar os coches desta zona. E o decimos en este momento porque acaba de verse que todo o que dixeron en outras ocasións non era máis que excusas, porque estamos ante unha comprobación clara, unha demostración empírica de que aquelas excusas para non cumplir os acordos plenarios, houbo dúas datas onde se levou a pleno a cuestión da peonalización de Mazarelos. Unha fora en xuño de 2020 e outra en abril de 2021. Na última, se lembrades, as excusas postas por este goberno, polo concelleiro de Mobilidade, estaban fundamentalmente escoradas ou amparadas en cuestións técnicas, que non era posible levar a cabo a solución técnica que precisamente o compañeiro Xanduro, o concelleiro do Grupo de Compostela Aberta, trasladara ao propio goberno en canto a doble circulación, a establecer un circuito que permitise acceder hasta Sanfiz e hasta a zona da Praza de Abastos e despois nesa mesma costa volver a baixar. E por que decimos isto? Porque non hai máis que achegarse á Facultade de Historia e ver que nas últimas semanas estánse acometendo unhas obras de reparación do pavimento, de sustitución de lousas, que trouxo inevitablemente consigo a interrupción do tráfico, o corte de tráfico. E nesta interrupción do tráfico, a solución técnica temporal para levar a cabo estas obras de rehabilitación do pavimento pasaron, sí ou sí, sen problema ningún, coas excusas técnicas que puso o concelleiro Muiños no seu día, en utilizar a propia costa ata Sanfiz como un circuito que permita que os vehículos volvan a baixar. É dicir, que ese doble sentido, esa doble dirección da costa, de facto e empíricamente demóstrase que era posible. Por lo tanto, dende o Grupo de Compostela Aberta entendemos que non son máis que excusas ante a constante parálise do goberno de Bugallo para non levar a cabo unha necesidade e unha débeda con esta cidade, que é esta zona, a área de Mazarelos, o arco de Mazarelos, preservalo e facer dunha vez por todas peonil esta área. Por lo tanto, volvemos a levar esta iniciativa e tamén, en este caso, poñemos sobre a mesa que hai moitas voces, hai moitas persoas, hai moitos colectivos veciñais e tamén institucións que se posicionan claramente, que solicitan claramente a necesidade de que esa zona, a zona de Mazarelos, en fronte da Facultade de Historia, en fronte da Facultade de Filosofía, dunha vez sexa peonil. Falamos desas voces como no seu momento tamén falamos da Asociación Veciñal Fonseca, que apoiou a peonalización. Recentemente reunímonos co decanato da Facultade de Historia, lembrounos como o rol neste caso da universidade e destas dúas facultades emblemáticas é fundamental para a vitalidade do casco histórico. Estamos falando de 2.000 persoas, entre os estudantes, o profesorado e o persoal administrativo, que dan vida durante a semana a toda a zona histórica, en termos de usos comerciais, de mobilidade e de circulación, que está moitas veces tocada e agredida por esta obsesión ou por este empeño en non mudar as cousas, en seguir na parálise.
O decanato da Facultade de Historia solicitounos, pediunos que se puidera resolver dunha vez este problema que tantas dificultades causa. A maiores, nesta proposición, insistindo na contradición de que é posible e que non se fai, tamén levamos un apoio explícito ás facultades da USC que están precisamente ubicadas na praza e na área, na contorna de Mazarelos. Pero, en particular, levamos na proposición a necesidade tamén de apoiar as demandas de historia en canto a necesidade de rehabilitación dun edificio tan emblemático como é a Facultade de Historia. E o decimos porque, como ben sabedes, durante o mes de xullo, compre lembrar que na proposta estratégica do Consorcio de Santiago, unha proposta estratégica que se estende dende o ano 2021 ata 2027, despois de 2027 ata o 32, nesa proposta que foi aprobada a bombo e platillo por o Real Padroado en xullo, pois recollese a necesidade de realizar intervencións urxentes en varios edificios monumentais. Recóllese cun orzamento de 60 millóns de euros. Entre eses edificios, está precisamente a Facultade de Xeografía e Historia, que debe ser unha prioridade. E de aí que o Grupo de Compostela Aberta nesta iniciativa, nesta proposición, donde farémolo todas as veces que faga falta, insistiremos, e en este caso, poñendo un espello en evidencia a contradición das excusas que existiron para non peonalizar Mazarelos, tamén levamos a maiores o apoio ás demandas da rehabilitación canto antes en base a estes acordos do Real Padroado para a rehabilitación dunha facultade que é icónica, é singular e forma parte da vida desta cidade que, como cumpre lembrar moitas veces, esta cidade, Santiago de Compostela, é cidade universitaria e parte da súa identidade pasa por aí. Mais nada, agardemos que nos den resposta a todas estas excusas, máis pronto que tarde, consigamos que este goberno reconduzca a posición e peonalice Mazarelos e, ademais, se comprometa coa rehabilitación dos edificios, como neste caso a Facultade de Historia. Bueno, a vosa proposta para peatonalizar Mazarelos era a que máis consenso levantaba entre veciños, os traballadores do mercado, segue sendo así, imagino, sondeaxedes un pouco... A ver, era unha proposta técnica, como dixen antes, ben traballada, ben testada, tamén con persoal técnico, na que buscaba solucións para residentes na zona histórica, solucións para as persoas que van á Praza de Mazarelos e de maneira especial teñan que utilizar o vehículo. Era unha solución técnica, testada, trasladada a diferentes colectivos que viron con bons ollos unha solución que traía consigo, evitar que sigan pasando tantos vehículos, que se estacionen vehículos en toda a área de Mazarelos. Pensade que cando traemos aquí nesta proposición unha voz que xa se pronunciou antes, pronunciouse filosofía e agora volvese pronunciar a Facultade de Historia. Falo de 2.000 persoas, de máis de 1.500 estudantes que durante a semana dan vida e acceden camiñando a estas facultades. Non entendemos como unha solución técnica como a plantexada por Compostela Aberta, que tivo apoios e que agora mesmo en obras, coa sustitución de lousas, de rehabilitación da pavimentación, está demostrando que é posible dar a volta cos vehículos na propia costa, porque o goberno de Bugallo non acomete a peonalización. E non o decimos nós, din tamén a Asociación Veciñal Fonseca, din moitos veciños e veciñas, moitas entidades asociativas da contorna, dio a universidade. Polo tanto, esas excusas que puxeron en canto ás dificultades técnicas non existen. Despois, como podemos ver en moitas ocasións, o que se aproba no pleno para este goberno non ten valor ningún, convértese en papel mollado. Decía que tanto no ano
2020 como en 2021 levouse esta iniciativa e ali quedou. Entón, bueno, creo que a COVID foi a excusa perfecta para dar conta da parálise do goberno de Bugallo, pero nestes momentos eu creo que cada vez hai máis voces e moitas voces acreditadas que reclaman ter unha Compostela para as persoas, unha Compostela para poder camiñar e para poder facer de Mazarelos un lugar máis amable, non? Eu quería preguntarle a Feira Compostela Aberta, despois dunha fin de semana, despois de días, máis ben, que estou a ver conflitos polas noites, aglomeracións, ruido, festas. Cal considera que, como avalía Compostela Aberta a actuación do goberno local ante estes problemas, cal considera que debería ser a solución? Por exemplo, o Partido Popular propón que se tome como modelo un plan antibotellos que levou a cabo no seu mandato aí casi 10 anos. Cal sería o modelo de Compostela Aberta e como valía a actuación da Policía Local? Bueno, nós como grupo xa nos pronunciamos tamén o venres pasado e sobre todo amosamos dúas cuestións importantes. Amosamos a nosa preocupación a como se desenvolveron os feitos e dende o noso punto de vista é importante aquí tamén ter información, por eso acabamos de solicitar, queremos que se faga unha investigación para saber se toda a actuación policial que se levou a cabo os xoves ante a aglomeración de estudantes nas rúas pola noite pois foi proporcional, non? Podemos ver polas redes e en múltiples vídeos e fotos a persoas, a estudantes, a rapaces e a rapazas que tiñan, bueno, pois en algún caso pois feridas ou golpes provocados por cargas policiais. Vaya por diante, así o insistimos no seu día, que para nós sigue sendo prioritario e importante facer un chamamento á responsabilidade colectiva, e neste caso tamén unha responsabilidade tamén dos mozos e mozas que entendemos que sempre a súa actuación tamén foi exemplar para manter os protocolos e as distancias en materia de pandemia e de COVID. Pero dito isto, a maiores, entendemos que aquí as declaracións tamén do goberno a semana pasada pois foron máis na liña, non, de levar a cabo unha especie de relatorio cuasi ético, moralizante e en parte de criminalización dos estudantes, como xa se fixera no curso anterior, poñendo todo o foco no estudantado universitario. E a pregunta que nos facemos é que grado de previsión, de organización e de xestión previa fixo o goberno municipal, que explicacións pediu ao servicio e á propia seguridade e a policía para que se desencadenasen unhas consecuencias tan graves como as que aconteceron o xoves pasado. É dicir, cal foi realmente a previsión, se houbo unha xestión adecuada desto, e, por suposto, nós queremos que se faga, bueno, pois, que se aclare, que nos den información para entender, porque os feitos foron moi graves, esta é unha cidade universitaria, todos e todas sabemos que en esta cidade os estudantes sempre foron e siguen sendo parte desta vida compostelá, ese é o seu comportamento, sempre é un comportamento que entendemos que é exemplar, polo tanto, busquemos tamén ver se a resposta policial das cargas policiais estaban á altura do acontecido. Dende Compostela Aberta estamos preocupados por eso, criticamos ao goberno por poñer o foco, por criminalizar de maneira unilateral os estudantes sin facer unha previsión, sin unha xestión adecuada, non? Queremos simplemente máis información sobre isto, porque é moi fácil, xa o fixeron en outras ocasións, colocar no seu momento, bueno, pois mesmo cando estábamos en outras fases da pandemia, poñer o foco na responsabilidade dos contaxios no estudantado. En este caso, pois, agora dá a sensación de que todo, absolutamente todo, ten que ver os problemas co estudantado, e non o entendemos así, e non entendemos que a resposta tan dura, e lembramos, preocúpanos, as imaxes, os vídeos, as fotos que vimos de mozos e mozas tirados
ou golpeados ou con feridas na cabeza. Creo que estamos nun estado de dereito, nunha sociedade democrática, e chegar a esa situación ante feitos moi, moi, moi graves. Entón, simplemente imos pedir explicacións ante eso e, por favor, que deixen tamén de criminalizar como un todo, cando sabemos que a grande maioría dos e das estudantes desta cidade son persoas responsables. Seguiremos facendo un chamamento á responsabilidade dende Compostela Aberta, é unha responsabilidade colectiva, pero eso non significa que teña que haber tabula rasa ou que valga todo para poder levar a cabo unhas respostas, unhas cargas policiais desa natureza como as que se viron o pasado xoves, non? Preguntarlle máis ben pola fin de semana, que houve sucesos deste tipo, pero non tan graves. Bueno, porque como, digamos, o foco máis importante e o volumen de persoas mozas foi o xoves, pois fa unha valoración sobre o xoves, pero eso vai engadido a fin de semana, non? Creo que para nós é importante, cando falamos de feitos moi graves como os que houve xoves, non a fin de semana, entender cal é a responsabilidade, cal está sendo o grado de previsión, de organización e de xestión, de boa xestión das forzas de seguridade para combater, para disuadir, para levar a cabo unha situación efectivamente de convivencia na cidade, como sempre, por outra banda, sempre houve. Bueno, pois, se non hai máis preguntas, deixamos acá.